baixa o ritmo de novos contagios, mellora a incidencia acumulada e baixa tamén a positividade das probas diagnósticas, tal como detallará despois a directora xeal de Saúde Pública. Ainda así, a nosa incidencia acumulada tanto a 7 como a 14 días está nestes momentos nos 558 no caso da incidencia 14 e 244 a incidencia 7. Son datos altos que, ainda así, repito, nos siguen a preocupar hai que seguir traballando, pois, temos de seguir pedindo esforzo que supón cumprir as normas. Somos conscientes de que levamos casi un ano e medio pedindo ese esforzo, pero vai quedando menos para conseguir esa inmunización de grupo coa que todos soñamos. En Galicia, ahora mesmo, hai 1.805.927.000 persoas que teñen xa a pauta completa e 203.000 57 que teñen xa unha dose posta. Por tanto, estamos preto deses 2 millóns de persoas con, con pauta completa. 3.649.000 galegos eh, teñense algunha dose da vacina contra a COVID-19. Administramos máis do 99% das dosis que recibimos, eh, unha lástima non, non recibir máis. O 94,4% da población galega teñen eh, neste caso, población maior de 40 anos, ten a pauta completa. Somos a segunda comunidade autónoma que ten de mellor dato neste sentido solamente de, por detrás de Extremadura. De decir, as dosis que chegan a Galicia se administran todas e cada unha delas, repito, ese 99%, e ademais o objetivo de vacinar canto antes as persoas máis maiores en Galicia cúmplase, eh, demostrase neses datos, repito, o 94,4% da población maior de 40 anos xa ten a pauta completa. Eh, respecto aos datos de casos activos, unha introdución e eh, que despois comentaremos con máis detalle. Temos a día de hoxe 16.471 casos activos, 291 hospitalizados, 54 na UCI. A media edade na UCI é de 65 anos, ainda que temos xoves de 20, 24 e 28 anos Que eh, en este caso también precisan de cuidados en las unidades de críticos. En primer lugar, el número reproductivo instantáneo, que como ya saben indica el número de contagios originados por un caso activo, en este momento en Galicia está por debajo de uno. Y está por debajo de uno en todas las áreas sanitarias, con la excepción de Coruña y con la excepción del de área sanitaria de a Coruña perdón, y el de Ferrol, que sí que superan este, este uno. En lo que respecta a la incidencia acumulada, la incidencia acumulada. Eh, a siete días eh, está en 244,5 en nuestra comunidad y a 14 días en 558. Esta incidencia, que sigue siendo alta, eh, es, ha disminuido respecto a la semana pasada, por ejemplo, en un 14% cuando hablamos de la incidencia a siete días y ha disminuido en un 13% cuando hablamos de la incidencia a 14 días, lo que objetiva lo que les decía al comienzo que hay una disminución en la incidencia acumulada, que hay una disminución en el, nuevo, en el número de nuevos casos diarios. La semana pasada eh, estábamos en un 12,51% de positividad y esta semana nos encontramos en un 11,57. Nuevamente no es la situación óptima, pero sí que es cierto que se ha disminuido concretamente un 7,5% estas pruebas positivas, lo que también apunta, como comentábamos, a que se está mejorando la situación epidemiológica. Para terminar, compartir cuál es el cómo estamos en este momento respecto a las variantes en Galicia. Como decía anteriormente el consejero, ya sí que hablamos de una, de una circulación mayoritaria de la variante Delta en, en nuestra comunidad, concretamente de un 82% y de un 15% de la variante Alfa. Eh, todos recordamos que hace unos meses nuestra variante mayoritaria era la Alfa o Británica que estábamos en, en, por, por encima del 90% y esto ya, ya no es así, sino que en este, en las clases que estamos detectando en un 82%, insisto, la circulación es de la variante Delta. Queremos seguir teniendo vacinas para vacinar a todos los galegos y galegas. Pedimos al Gobierno que, que nos veas que nos corresponden exactamente igual que al resto de comunidades autónomas. que bueno, Mientras esas vacinas no llegan, repito, estas medidas básicas, estas, estas normas básicas de funcionamiento, esa precaución, de sempre, e adicionalmente, nestas festas que veñen a semana que ven, pois que se sean un motivo máis de, de, de intentar seguir traballando en Galicia para ter os vos datos que atada agora eh, vimos tento. Cando se anunciou a bombo e platillo esa chegada dos 3,4 millóns de euros eh, de, de vacinas adicionales, pois fixemos as nosas contas, evidentemente, eh, non pensábamos que fóramos a recibir a mesma proporción de vacinas que recibíamos ata ese momento, unha proporción que se calculou nun momento onde a población diana era a población máis maior, que non entendemos por que non se asustou en todo este tempo, cando hubo tempo de sobra para facelo. En todo caso, quen organiza a distribución das vacinas mantuvo ese criterio. Eh, e cando eh, agora lles correspondía eh, a todas as comunidades autónomas ese 3,4 eh, millóns de vacinas para repartir, nos fixemos as nosas contas dun escenario igual ao que tiñamos desde ese momento a un escenario moito máis reducido e fixemos as nosas contas de cantas autocitas poderíamos dar en ese momento. Foi precisamente o non ter información eh, do Ministerio de Sanidade nin no Consello Interintetorial, que teño que decir aquí públicamente e unha vez máis que non se deu ninguna información respecto ao reparto dos 3,4 millóns de doses. Chama a atención que algúns que non estuveron nese comité se atrevan a decir tan alegremente o que ali se dixo, e os que estuvemos nese comité non se nos crea. Non se dixo no Comité Interterritorial, no Consello Territorial, o número de vacinas que lle correspondía a cada comunidade autónoma deses 3,4 millóns de vacinas. O digo así de rotundo, e que en digo o contrario, minte. Non se dixo ese dato. Precisamente, como ese dato non se dixo, o Mércores, o Sobes, eu chamei a ministra para preguntarlle que iba a pasar coas doses que iban a recibir cada comunidade autónoma. E froito desa conversa, eh, empezamos a intuir a posibilidad de que non se nos mandara ninguna dosis, ou moito menos das esperadas. Por lo tanto, o, o venres pola mañan, de remitimos un escrito ao Ministerio, eh, pedindo explicacións e eh, un dato certo de cantas vacinas iba a recibir Galicia deses 3,4 millóns, repito, anunciados para todas as comunidades autónomas. Eh, o venres sobre as 3-4 da tarde recibimos un correo do Ministerio, sin ninguna outra información complementaria, no que nos di que esta semana na que estamos e na semana que ven, Galicia iba a recibir as mesmas dosis que tiña planificadas dende semanas anteriores. Que teño que decir a máis que son menos que as que viñamos recibindo as semanas anteriores. Estábamos no rango das 97.000 vacinas de Pfizer e pasamos ás 93.000. Nesa semana, tamén, eh, para maior abundamento de quem planifica a, a campaña de vacinación, eh, se nos comunica que a metade das dosis de Moderna que iban a chegar non chegan esa foi a reprogramación que tivemos que facer. Como vostedes saben, non, non se pode mezclar ou non se deberán mezclar dosis de distintos proveedores. Polo tanto, o que hubo que modificar foi as, as vacinas de primeira dose de Moderna que estaban previstas, do, do, do orden de 10.000 vacinas, hubo que reprogramalas, non poñer primeiras de Moderna e garantir esas primeiras dosis que íbamos a ter de Moderna para as segundas dosis que non nos foron remitidas. Por lo tanto, hai dos circunstancias que, que, que modifican esa reprogramación. Por unha banda, un dato concreto, que, por certo, é a terceira vez que ocorre, ainda que non dixemos nada todo agora, pero xa non vamos a calar, é a terceira vez que temos que modificar a programación de Moderna. Nunha ocasión, e indo a buscar as dosis ás 4 da mañán ao punto de recepción, porque o Ministerio non, non poñía outro xeito de telas aquí e tiñamos a xente xa citada. E en outra ocasión, recurrindo das comunidades autónomas para poder ter as segundas dosis que non tiñamos. Bueno, pues esta é a terceira vez na que seguramente non ten nada que ver o Ministerio, pero as dosis de Moderna non chegan e temos que reprogramar que nin no anuncio do presidente Sánchez, nin ningún dos anuncios, e máis, hoxe mesmo, nas noticias que un pode ler en calquer medio de comunicación, falase dos 3,4 millóns de euros que chegan ás comunidades autónomas. Ainda non se dixo a que comunidades chegan e a cales non. A nos xa non lo dixeron o ben respasado, que a Galicia non iban a chegar ninguna desas 3,4 millóns de dosis anunciadas polo goberno. Polo tanto, temos que facer unha, unha protesta, decir que estamos decepcionados e que nos gustaría que algúnas desas dosis chegaran.